radio da Biblioteca do Cid de Celeiro, onde imos a levar a cabo un novo programa de radio, realizado por Patrick, Andrés, Ángel, Gerai e Sara. Trataremos os seguintes contidos. Andrés contará-nos as últimas noticias sobre Marte, Ángel o Día da Árbore, Gerai o Día da Auga, Sara o Día da Poesía e de como celebramos no colexio. Escoitaremos as seguintes cancións: A Margarida Branca, cantada polos nenos de sexto de infantil; Verdes, verdes, cantada polo alumnado de segundo de primaria; Árbores da Fraga, cantada polo alumnado de primaria. ¡Comezamos! Eu vou contarvos algo sobre unha noticia que está de moita actualidade, pois escoltámola nas televisións, nas radios e noutros medios de comunicación. O planeta Marte. Este planeta é o máis preto á Terra. O 18 de febreiro de 2021 aterrou no cráter Riesero de Marte o rover Perseverance, que estudará a composición das rochas, o subsolo e o clima. Este foi o primeiro éxito da misión Mars 2020 e o seu desenvolvemento contou coa participación española. Hoxe en día, polo que sabemos, é improbable que Marte haxa vida e de existir, esta sería microbiana. O 21 de marzo, co comezo da primavera, celebrouse o Día da Árbore, unha celebración declarada para protexer as bosques e zonas arbóreas. O día tamén quere ser un recordatorio da importancia das árbores para a vida, xa que son fontes de purificación do aire e achegan materiais e froitos aos humanos. O Día Mundial da Árbore foi inicialmente unha recomendación do Congreso Forestal Mundial que se celebrou en Roma en 1969. Esta recomendación foi aceptada pola Organización de Nacións Unidas para a Agricultura e a Alimentación, FAO, en 1971. En moitos países, o Día da Árbore utilízase para plantar árbores e organizar actividades ao arredor da natureza. No noso colexio temos un entorno con moitos árbores que coidamos durante todo o ano. Somos moi afortunados por podelas ver medrar co paso dos anos. O Día Mundial da Auga celebrase o 22 de marzo de cada ano, e o seu principal objetivo é crear conciencia da importancia de cuidar o chamado ouro líquido para a vida dos seres humanos e as especies na Terra. Así mesmo, dar a coñecer a problemática dos millóns de persoas que non teñen acceso á suministración de auga potable e as medidas urxentes que se deben tomar respecto diso para facer fronte a este problema. No noso colexio aprendemos a facer un uso responsable da auga, evitando o seu mal gasto, pois fai falta unha maior toma de conciencia para a súa preservación, porque se algún día chegase a escasear, traería consecuencias irreversibles para a humanidade. Este ano, polo Día da Poesía, realizamos un mural colectivo que colocamos no recuncho expositor e que dedicamos ao Día da Poesía, a chegada da primavera e ao Día da Árbore e da Auga.
e todo relacionado con medio ambiente. Os poemas elixidos foron decorados con motivos florais e quedounos un mural moi vistoso. E ata aquí o programa de hoxe, que rematamos a segundo trimestre e, por tanto, chegan as vacaciones de Semana Santa. Seguimos insistindo en que temos que continuar con moita precaución, pois o bicho do COVID sigue estando entre nós. Deica a próxima!